Vale, vedes que aí no chan hai caixas tiradas. Témolas que guardar nas caixas vermellas, separadas por cores. Vale, entón entre os dous tedes que recollelo todo e eu gravo a ver que ben recolledes. E de momento iso, vale? Pois cando queirades. Vale, agora poñedevos diante da caixa. Diante. Hai un ao lado do outro. Esperade que cambio aquí o enfoque. Vale, mirade, eu agora tedes que pechar os ollos, estirar unha man e eu vou daros un premio por o vosso esforzo e traballo, vale? Non se poden abrir os ollos ata que vos diga. Vos poñe da man adiante. Colle, xa podedes mirar. ¡Qué guay! ¡Qué guay! Mira, espera, non abras. Ahora fixadevos ben que gañachedes cada un. Vamos a recoger. Vale, pero... Antía, cantos boles te tocaron? 6 E como son? pequenos. A ti? 8. Conta ben. 10. E como son? Grandes. Vale, vos parece ben? No, Por que? porque tienen que ser igual para os dous. Claro. E se eu vos dixera que a razón de que Antía teña menos e máis pequenos é porque chica, que vos parecería? Moi mal. A que sí? Podedes decir algo máis. A mí me parece moi mal. Vale. E como podíades arreglalo?